Hoxe luns dá comezo unha nova campaña de inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial co obxectivo de previr as hospitalizacións nos lactantes. Esta protección introduciuse en Galicia de modo pioneiro no ano 2023, permitindo a redución das hospitalizacións en máis do 90% por esta infección dos nenos e nenas inmunizadas. Hoxe iníciase a administración aos hospitais para todos aqueles bebés que nazan ata o fin da campaña en marzo de 2026. Tamén se comeza a citar os bebés prematuros, menores de 12 meses e lactantes con alto risco de enfermidade grave por este virus que sexan menores de 24 meses. Dentro dunha semana, a partir do vindeiro luns, día 29 de setembro, a Consellería de Sanidade vai convocar tamén de forma activa os menores de 6 meses que naceron fora da campaña, é dicir, entre o 1 de abril e o 21 de setembro de 2025. A inmunización fronte ao virus que causa a bronquiolite foi administrada a 12.719 nenas e nenos na pasada temporada. Isto representa o 100% de bebés con factores de risco, o 91,74% no caso dos recaptados en 2024 e o 98,27% dos bebés nados durante a última campaña.